7 veces 7. Só un día desta vida. 7 veces 7, con 7 vidas perdidas. 7 veces 7, en cambiado esta vida. 7 veces 7, con 7 vidas perdidas. 7 veces 7, en 4 horas de un día, con 28 7, aquello sí era vida. 7 veces 7, en 4 horas de un día, con 28 7, aquello sí era vida. 7 veces 7, en 4 horas de un día, con 28 7, y un placer sin medida. 7 veces 7, en 4 horas de un día, con 28 7, y un placer sin medida. 7 veces 7, o 70 calarían, si no fuesen las lembranzas inesquecibles de la vida. 7 veces 7, o 70 calarían, si no fuesen las lembranzas inesquecibles la vida. Gracias. Gracias. O libro é, ante todo, un continente. Se cadra o máis grande continente do planeta. Non só porque desde que naceu non deixa de medrar para que todo poda caber nel, senón porque aínda resalta no libro, por sobre todas cousas, o que non se pode ler, o que non foi explícito, o que se sobreentende, a súa implícita vontade de partillar coñecimento. Eu non vou falar do explícito. Para iso temos especialistas en biblioteconomía. Só quero proporvos que nos centremos en que o libro foi creado co propósito de compartir. É, desde logo, un acto individual e creativo facer un libro, mas non deixa de ser antes pura xenerosidade, a manifestación do desexo de entregar aos máis algo que recoñecemos útil para a vida, unha ferramenta coa que podamos vivir mellor. O noso prezado amigo, Xavier Alcalá, sempre di que os autores teñen tanta vaidade como gordura ten o queixo. E nós entendemos ben o que quere dicir. É preciso ser un auténtico exhibicionista para pasar a vida escribindo sobre o vivido. Porque a escritora, mesmo ademais fantasía, no fondo sempre escribe sobre o que a fai vibrar, o que a apaixona, o que poboa o seu corazón. E iso sempre ten que ver co que experimentou profundamente. Implica esta declaración do noso autor unha desculpa perante o seu protagonismo como divo das letras no día en que, por exemplo, presenta un novo libro. A modestia obriga a aqueles espíritos sensatos cando os focos se dirixen exclusivamente á súa figura. E o verdadeiro creador, así como o verdadeiro científico, os dous auténticos amantes do coñecemento, saben que o realmente importante é o que se está a transmitir e que compartir ese saber é o obxectivo primeiro e último. Esta é a nosa mensaxe de hoxe. Hai xente cuxo propósito na vida é a transmisión do coñecemento. E arredor do libro como feito, hai moitas persoas que colaboran con ese propósito. As que investigan, as que crean, as que filosofan, as que corrixen os textos,
as que editan, as que imprimen, as que divulgan, as que venden, as que catalogan e poñen a disposición do público, as que deseñan e as que executan políticas que fan posible, coa súa vontade e os recursos dispoñibles, unha biblioteca para que as usuarias, por motivos altruístas, persoais, emocionais ou terapéuticos, podan servirse dela. A todas estas persoas, celebrando o Día Internacional do Libro, é a quen debemos o noso agradecemento e por iso lles dedicamos un caloroso aplauso. A Biblioteca de Arteixo cumple 30 anos e a data non podía deixarse sen unha celebración que honrase tantos e tan proveitosos esforzos. Ao longo deste evento escoitaredes os nomes e tamén as voces de algunhas das moitas persoas que colaboraron activamente na creación e no mantemento desta institución cultural que naceu para pôr o coñecemento á disposición da cidadanía. Temos, ademais, o privilexio de contar coa colaboración musical do grupo Folerpa de Son, grupo formado por Alberto Nombela, guitarra, percusión e voz, e Miguel Queipo Salvande, guitarra e voz, que interpretará máis cancións con letras propias e doutros poetas. E daremos paso ahora á primeira intervención, que será a de José Luis Alonso Torreiro, bibliotecario da Rede de Bibliotecas de Arteixo. Ola, boa tarde. Toca a min facer un pouco de historia sobre as bibliotecas de aquí en Arteixo. Son 30 anos, é un número redondo, que tamén ten moito que ver co paso do tempo en todas as bibliotecas. En sí, hoxe, tal día como hoxe, un día 23 de abril, de hai 25 anos, tamén inaugurábase a Biblioteca de Meicende, outro número redondo. E o mes que ven, mes de maio, este edificio, o Centro Cívico Cultural de Arteixo, tamén cumprirá outros 20. Volvendo ao que era a memoria nosa do que é as bibliotecas nese ano 89, abriu por primeira vez o 16 de febreiro cara ao público. Aquilo foi unha cosa moi importante para o Concello, non só para o Concello, sino para a xente, sobre todo a xente xoven. Xente xoven que non tiña donde caer morto, por así decir. E xa non só ese tipo de cousas desas carencias que tiña a población en xeral, pero efectivamente os máis xóvenes tamén, senón, como decía Ferreiro, que as bibliotecas forman a xente, é un centro cultural tamén. Era importante, sobre todo, aquelo de que a biblioteca abre no 89, pero se ven xestando desde o ano 82, non? Houbo unha serie de xente que intentou abrir a biblioteca desde esa época, non? O sea, foron 7 anos en concreto, houbo un grupo de xente moi implicada que solicitaba a Xunta nese momento que se abrira unha biblioteca en Arteixo. Foi con o alcalde Frutos Jesús Martínez de Saavedra e o concelleiro Manuel Piñeiro que cando se conseguiu esa apertura. En esa época abriuse despois, 5 anos despois, como dicía, a Biblioteca de Meicende, que foi a través dun convenio que se fixo co colexio de Meicende, unha aula se dedicaba á biblioteca. Logo, sufriría despois, como vou explicar, unha transformación bastante importante tamén. Nesa época, tamén comenzou na biblioteca, foi o primeiro acto do Premio Manuel Murguía de narrativa breve. Nos facíamos o que era a recollida das obras. O primeiro acto de entrega foi nos locais da biblioteca. Como sabe, pois moi ben, cando empezamos con Enrique Rabuñal. Despois, veu unha etapa
fago o tema así por etapas políticas, porque así o recoñecedes mellor. A época de Manuel Pose, no? Con Manuel Pose, centrouse xa o que era toda a rede de bibliotecas. Comezou a seguinte biblioteca que inaugurouse foi no ano 98 a de Oseiro, despois veu 2005 Froxel e 2006 a de Pastoriza. Quedou conforme o que era toda a rede tal como está hoxe, e ademais, como dicía, no 99 a biblioteca mudou do que era o actual o Xulgado de Paz, estábamos ali naquela biblioteca, pasou 10 anos despois a este edificio, que aquí ganamos, por suposto, en lo que é espacio, o que é unha sala propia de audiovisuais, unha sala específica de depósito tamén para libros, que era moi necesaria, unha sala infantil individualizada para facer as actividades. Logo, unha etapa seguinte sería a de Pilar Souto, de onde dous cousas salientables podemos destacar. Sería a conformación dun fondo para un colectivo importante aquí en Arteixo, como era o colectivo árabe. Se fixo un fondo árabe específico para eles, e dotouse de nome as bibliotecas. Dun xeito, creo que importante, porque eran bibliotecas dedicadas a xente viva, non? Hasta ahora, normalmente, o que era, Curros Enrique, de Rosalía, tal, un aburrimento, por así decir, sempre os mesmos, sempre as mesmas historias, e non, xente dedicada a Arteixo e, ademais, que estuvera viva, non? Entón, creo que eso foi unha cousa bastante importante. Un homenaxe en vida e non despois de morto, que polo menos así veo o que hai, non? Logo, a etapa esta última, destes últimos 8 anos, como decía, o máis importante foi a transformación da biblioteca de Meicende. Meicende estaba nun lugar que era o colexio, un lugar, claro, a xente maior decía, non, ese é a cousa dos rapaces, eu non vou porque é dos nenos e tal. Entón, haría falta, un traslado a un edificio como foi o Centro Cívico de Meicende. Ganamos en espacio, ganamos en apertura, e a xente agradeceu, non? Así, moitas cousas se poden decir de un plan histórico, de detalles, cousas, a falar de libros, de xente que pasou por aquí, de actividades. Por exemplo, o tema de actividades, nos desde o primeiro momento, con Piñeiro, que estaba moi implicado por o tema educativo, tivemos moita relación cos colexios. Tivemos o que era un concurso que se facía de contos entre todos os niveis da EXB, e cada colexio, en cada ano, facía o que era o día do premio, vivía ese mes prácticamente para esa actividade. Foi unha cosa moi importante que durou 5 ou 6 anos aproximadamente, e logo, foise diluindo. Actividades, temos actividades concretas, sempre no primeiro semestre, pasamos o verán con unha especie de campamento tamén dedicado aos rapaces, e logo o último trimestre do ano. Agora mesmo, creo que a actividade estrela, a nosa é a que fai o proxecto Bululú con a educación primaria, que pasan prácticamente todos os rapaces de educación primaria pasan por aquí, polas bibliotecas, e se les enseña como funcionan as bibliotecas, a base de xogos, do xeito lúdico. É un exitazo entre os propios colexios, os profesores, os alumnos, en fin. E, todo isto, claro, ten unha parte importante, é dicir, 30 anos de bibliotecas medrando, crecendo e manténdose, ten unha segunda parte, unha segunda función que está detrás e que nadie quizá consciente, e é a financiación. É dicir, se non hai diñeiro, non hai servicio. Pode haber un servicio, pero se non hai diñeiro, o servicio vai a ser malo. En este caso, nós, desde o primeiro momento, desde o 89 hasta hoxe, non temos queixa. Como tal, bibliotecas, dentro do que é o ámbito do galego, podo decir que somos
pois privilexiados nese sentido. Desde o ano 89 hasta hoxe. Non houve ningún problema nese sentido, non? E incluso, pois, podía decir máis que os propios traballadores, non? Agora, os que levan a xente precisamente a este servicio, pois hai que destacalos. Rosa en Meicende, David en Pastoriza, Juan en Froxel, Eusebio en Oseiro, e aquí na central, Fidel e José Antonio. Como todo, a materia básica, por así decir, a quen nos diriximos é a xente que estuvo, que está e que estará nas bibliotecas, pois sei que hai xente moi agradecida a nós con eles tamén, e por iso quería chamar aquí para que falara en nome de todos esos usuarios de todos estes 30 anos, a Belén García Iglesias, que ten que dicir algo tamén. Sí. Bueno, boa tarde a todos. Gracias a todas as autoridades e ao público presente. Chámome Belén García Iglesias, moitos de vos xa me conocedes, e o que quero dicir é que son o número 6. Sí, é dicir, son a socia número 6 da Biblioteca de Arteixo. Recordo perfectamente o día que se inaugurou a biblioteca. Alá polo ano 1989, en febreiro, a escasos 20 metros de onde vivo, na antiga sede central na antiga sede central, que estaba no edificio de servicios múltiples, onde hoxe está o Xulgado de Paz. A verdade é que acoden a min 1001 recordos. Desde a colaboración diaria co bibliotecario, que me ensinou biblioteconomía, con 13 anos, as edicións do concurso Baixa das Berzas, nenos de 13 anos e menos de 13 anos que facíamos o que hoxe se chama dinamización social. A xuntanza con toda a pandilla de rapaces, algúns deles que xa non están, como a nosa añorada Rita, Jorge Chas ou Salva. Pero, por enriba de todo, o que quería salientar con esta intervención é a importancia que ten o acceso libre, universal e gratuito á cultura e o coñecemento no desenrolo das persoas. Podo dicir que eu, hoxe son o que son gracias a que existiu a Biblioteca de Arteixo, que se cruzou no meu camiño un lugar onde eu puiden desenrolar todas as miñas inquedanzas, donde puiden ter a posibilidade de ler e consultar todos os libros que lín ao longo da miña vida, que foron bastantes, e que me atopei no camiño con unha persoa, o Biblio, con José Luis Alonso Torreiro, que non só cercenou esas ansias e esperanzas, senón que impulsou as miñas ganas de saber, de coñecer e de participación social. Por iso quero dar desde hoxe, quero dar as gracias en nome dos usuarios a todos, especialmente a José Luis, pero a todos os que hoxe facedes posible que exista a Biblioteca de Arteixo. Gracias, de verdade. Namoreime de unha amiga no Porto do Son, namoreime de unha amiga, ficou no corazón, e non podo esquecer o seu amor. Namoreime de unha amiga no beira do mar, namoreime de unha amiga, teño a cacariñar, e non quero estar lonxe do seu lar. Cantando polas rúas, a rasos do meu contento,
vou soñando con seus bicos, vou soñando con seus beizos, vou soñando con seus bicos, vou soñando con seus beizos. Namoreime de unha amiga, non sei que facer. Namoreime de unha amiga, feitizo de muller. Son seus ollos, o seu latexo, o sorriso da súa pel. Namoreime de unha amiga na posta do sol. Namoreime de unha amiga, ainda sinto o seu calor. E non quero esquecer o seu amor. Cantando polas rúas, arrasos do meu contento. Vou soñando con seus bicos, vou soñando con seus beizos, vou soñando con seus bicos, vou soñando con seus beizos. La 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 la. Boas noites. É unha honra estar hoxe aquí no 30 aniversario das bibliotecas de Arteixo. Ben, é o momento de ouvir a José Manuel Piñeiro Balai, concelleiro de Cultura, cando a inauguración da biblioteca. Señor alcalde, señores concelleiros, boas tardes a todos e a todos. Hai 30 anos, o goberno do que eu era concelleiro de Cultura afrontou a apertura da que hoxe é a Biblioteca Central do Concello de Arteixo. Naqueles momentos, lembro que para o Concello os obxectivos eran o mantemento das vías e a solución do abastecemento da auga. Dende un principio, o alcalde Frutos encomendoume a tarefa de poñer en marcha o servicio de biblioteca aproveitando os fondos que a Xunta de Galicia nos fora facilitando. Vímonos na necesidade de dotala de persoal, polo que tivemos que contratar a figura do bibliotecario que, desde un principio, foi o aquí presente José Luis, persoa imprescindível na evolución do servicio da biblioteca ata o día de hoxe. Quero aproveitar a ocasión para lembrar e pôr en valor a súa dedicación e interese en que os nenos e xoves coñeceran os servicios que a biblioteca podíalles facilitar e que para a maioría eran descoñecidos. Pagou a pena, porque enseguida os rapaces e as rapazas tiveron un referente para poder visitar, pasar o tempo, formarse culturalmente e socializarse. Debo lembrar a creación dentro das actividades da biblioteca do Premio de Narrativa Manuel Murguía, e que a súa primeira edición celebrouse na sala da biblioteca con gran éxito de público. Tamén comenzamos a traballar conxuntamente cos 3 colexios existentes naquel momento, creando actividades, entre outras, as do mes do libro, nas que o obxectivo era xuntar a rapazada para divertirse, promover a lectura e a súa formación complementaria. Co paso do tempo, creamos un segundo punto de lectura situado nun local do Colexio San Xosé Obrero de Meicende, que supuxo ampliar a dotación cultural para unha parroquia fora do núcleo de Arteixo e que máis tarde seguiría ca apertura doutros centros. Todo o anteriormente indicado, con un gran esforzo e ilusión por parte de todos os implicados, sentou a base do que hoxe é a rede de bibliotecas municipal.
debo agradecer ás seguintes corporacións, especialmente aos concelleiros e concelleiras de Cultura e aos traballadores do Servicio de Bibliotecas, xa que non só mantiveron os puntos de lectura creados, senón que os foron aumentado. Son consciente que este servicio de bibliotecas é moi ben valorado pola veciñanza do noso concello. É para min unha ledicia participar neste acto de celebración do 30 aniversario da creación da Biblioteca Central cas miñas lembranzas. Grazas a todos e a todas pola vosa atención. Convidamos agora a falar a Enrique Rabuñal Corgo, profesor, escritor e polifacético dinamizador cultural. Boa tarde a todas e a todos. Arredor dos libros agroma unha nova forma de cidadanía. A súa calor e a súa presenza son hoxe máis ca nunca antídotos contra a barbarie, vacinas contra o odio, dispositivos contra a ignorancia. Tal día como hoxe, en 1616, falecían Cervantes, Shakespeare e Garcilaso de la Vega. Hai agora 30 anos que se puxo en funcionamento a rede de bibliotecas municipais de Arteixo baixo a batuta sutil e incesante de José Luis Alonso Torreiro e un equipo de persoas que introduciron nas nosas vidas o libro como un artefacto vivo e lúdico que sabe convivir moi ben coas novas tecnoloxías, co cinema, coa prensa, coa educación e con todas as expresións culturais. O cineasta de orixe galega Emilio Estévez, na súa película The Public, fala dunha biblioteca pública que acolle durante un tempo de frío polar a un grupo de mendigos de Cincinnati. O Emilio recoñece que hoxe as bibliotecas son lugares acolledores, onde recibir cursos, organizar clubes e termos acceso a libros, vídeos, películas e conexión a Internet que é a luz eléctrica do século XXI. As nosas bibliotecas de Arteixo, do Froxel, de Oseiro, de Pastoriza e de Meicende son un investimento en esperanza. Son fogares que acollen cada ano a decenas de millares de persoas que tecen entre sí novas relacións a conto do libro. Pasei moitas horas da miña vida nas bibliotecas. Nunca un libro nos debe resultar indiferente. Cada volume é unha luz que nos protexe, é unha porta que se abre. Hoxe, Día do Libro e de San Xorxe, aproveitamos para felicitar aos gañadores do Premio de Narrativa que se entrega en data tan sinalada. Aproveitamos para darlle as grazas a todos os traballadores das bibliotecas de Arteixo, para ter unha lembranza para Dora Vázquez, Francisco Vidal, Miguel Sande e Antón Castro, para enviarvos un abrazo a todos os socios e usuarios, a todas as socias e usuarias das nosas bibliotecas. Como quere o Emilio Estévez, as bibliotecas públicas protéxennos, sacan de nós o mellor, agrandan a nosa ollada e a nosa capacidade de comprensión do mundo. Fannos mellores. Viva o libro, os lectores e as lectoras. Longa vida ás bibliotecas de Arteixo. Moitas gracias.
agora imos facer un poema de Martín Vázquez Lendoiro, un poeta de A Coruña, que musicamos non hai moito tempo. Se chama Un mal soño. Noite creín a tua alma en estadía pública. Eras negocio do sentimento baixo o sol da moeda fácil. O que sabes, simplemente un monicreque da linguaxe escura. Tan só bagatela ornaba a tua cátedra. Caeras nas mallas do rumor e a tua poesía sobre papel engurrado choraba versos de nostalgia. Mais o teu xigante literario, igual que a un lobo á deriva, xa non volvería a voar. Proclamaste mentira universal, credo que non vence o chan. E agora, sen dúbida, dime que nada é verdade. Dime por favor, dime que nada foi un soño. Dime que segue sendo ti a bandeira da miña realidade. E agora, sen dúbida, dime que nada foi un suade. Dime por favor, dime que todo foi un soño. Dime que segue sendo ti a bandeira da miña realidade. Foi un soño, un mal soño. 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 Gracias. Bueno, imos rematar e imos facer unha versión un pouco libre, ao mellor, de unha canción que coñecedes, creo que todos. O tren, de Andrés do Barro. La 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 la. O tren que me leva pola beira do Miño, me leva polo meu camiño. O tren vai andando pasiño a pasiño e vai me levando cara ao meu destiño. Alguén pode ser que me espere na estación, na terra da felicidade. Que todo sexa amor e paz, autoparei e o terei, que a miña moza no meu lar.
leva, camiña, vai botando fume, corre pola vía. O río fai feito un mar de delicias, no tren pouco a pouco volto a miña Galicia. Sei moito tempo sen larlo, serei que en noites e as desoidad. Falando ca xente polas mañás, escoitarei e saberei o que pasou no meu lar. O tren que me leva pola beira do Miño me leva polo meu camiño. O tren vai andando pasiño a pasiño e vai me levando cara ao meu destino. Alguén pode ser que me espere na estación, na terra da felicidade. E todo se sea amor e paz, o atoparei e o terei, camiña moza no meu lar. Gracias. Gracias. Realmente, folerpas de son son ben recibidas en calquera época do ano. Chega o momento da entrega de premios. Procedo a ler o extracto do ditame do xurado do certame literario 30 anos de biblioteca, composto por Graciela Rabuñal García, Tiago Alves Costa e Alfredo Ferreiro Salgueiro, o cal estima que, á luz dos 16 orixinais presentados e recibidos do responsable da Biblioteca de Arteixo, deben ser premiadas por unanimidade e consideradas finalistas as seguintes obras. Suba, por favor, a José Manuel Piñeiro Balai para entregar un gasallo, en primeiro lugar, aos finalistas. Sexta finalista, a obra Niebla, de Adela Barciela Viéitez. Está ausente. Bueno, guardamos o presente. Quinto finalista, a obra de Sainz, de Salvador Mella Franco. Espera, José Manuel, que non acabaches o traballo. Un poquillo máis, nada máis. Cuarta finalista, a obra Jamás volverán los monstruos, de Luis Álvarez Patiño. Ahí estás, vale. Agora sí. Gracias, José Manuel. A continuación, a señora Pilar Souto, exalcaldesa do Concello de Arteixo, entregará o terceiro premio. Pola obra La Gaviota, de María Goris Rodríguez.
A continuación, a señora Ana Bello, concelleira de Cultura e Festas do Concello de Arteixo, entregará o segundo premio. Que será pola obra Folerpa, de Leticia Outón Cacheiro. Muchas gracias. ¡Qué maravilla! Nada, dar muchas gracias y que es un placer ganar un premio así, que no todos los días uno se lleva un premio de literatura, vamos. Ben, e para finalizar, o señor alcalde Carlos Calvelo entregará o primeiro premio. Que será pola obra Polo tanto, son a Gustavo Iglesias Raíndo. Bueno, boas tardes, moitas gracias. Estou un pouco abrumado, a verdad, por o primeiro premio. Parabéns polos 30 magníficos anos que vimos resumidos nese bonito vídeo. Tamén parabéns pola iniciativa deste tipo de concursos que fomentan a creatividade da xente. Honrado de participar neste acto e nesta historia. Moitas gracias. Ben, chegados aquí, só nos resta transmitir o convite sincero da organización ao ágape fraternal que se servirá na sala de exposicións do primeiro andar, mas iso será despois de que o señor alcalde nos dedique unhas palabras de clausura. Moi boas lecturas a todas. Moi boas tardes a todos. Bueno, en primeiro lugar, quixera agradecer a todos os alcaldes que me precederon, sobre todo neste proxecto de máis de 30 anos nas bibliotecas municipais. Quixera facer unha mención, como non, ao alcalde Frutos, o señor Pose, Pilar, que está aquí con nós, encantado tamén de que nos acompañes. Bueno, tamén quixera agradecer aos concelleiros de Cultura que participaron tamén estes 30 anos, como non Piñeiro, tesmo que permitir, Piñeiro, fai 30 anos, que ben te conservas. Vou dicir, e ademais me dixo Ana, a tua veciña, dentro duns días de cumpleanos. Non vou dicir a idade, non vou dicir a idade. E tamén, pois, quixera agradecer o traballo de Mouzo, o traballo, como non, de Andrés, o traballo das miñas dúas compañeiras, tanto Celina como Ana, que precederon, neste caso, de concelleiras de Cultura, Educación, algún caso. Tamén quero facer un agradecemento a Enrique Rabuñal, unha persoa que dinamiza, potencia, todo o que tema que ten que ver ca cultura, e sobre todo tamén cas bibliotecas, e, como non, hai que facer un agradecemento especial a José Luis. Onde está José Luis? Está aquí, a José Luis. José Luis, o noso bibliotecario, e todos os seus demais compañeiros, non? Como é Rosa, David, Juan, Eusebio, Fidel e José Antonio. Creo que non me olvido de ninguén. É así. E, bueno, como non tamén, un agradecemento a Belén e todos os usuarios das bibliotecas de Arteixo durante estes 30 anos. E, como non tamén, pois, enhoraboa a todos os premiados por este certamen literario. Tedesme que permitir, María Corís, ex-concelleira tamén do Concello de Arteixo, persoa, eu te coñecía pola túa boa labor na música, agora na escritura, a verdade é que unha persoa moi polifacética e moi activa no mundo cultural. Estes 30 anos de bibliotecas que hoxe celebramos supoñen unha aposta do Concello
para a promoción cultural entre a nosa aprobación do municipio. E vos sabedes que temos poboación moi nova e temos tamén unha poboación dos nosos maiores. Somos conscientes de que a nivel galego Arteixo posúe unha rede de bibliotecas exemplar que abrangue a maior parte do seu territorio, aínda que queda algunha zona do Concello alonxeada deste servicio, pero co tempo mellorarémola para chegarnos á población ao mundo dos libros. Creo que sí que é verdade que hai que traballar e desenvolver un proxecto. Falaremos con José Luís, que é un pouco ca xente que está implicada. Eu non sei se o modelo pode ser unha biblioteca itinerante. É verdade que temos unha rede moi amplia de centros sociais, 93 km cuadrados, 13 parroquias. A nosa intención é chegar co obxectivo para que, bueno, pues todas as nosas poboacións, tanto as grandes como as pequenas, podan ter un servicio de bibliotecas. Tamén quero agradecer, como di José Luís, non teñe queixa dos do ano 89. Políticamente correcto, fixéchelo ben, é a verdade, efectivamente, non? Eu creo que todos os alcaldes, eu mesmo, todos os alcaldes que me precederon, pois intentaron aumentar o que son as instalacións e os servicios que teñen as nosas bibliotecas. Intentamos todos aumentar as partidas presupuestarias. O servicio bibliotecario é prioritario hoxe como complemento da educación da rapazada e dos homes e mulleres que buscan e atopan aqueles libros de evasión ou de consulta que lles ofrecemos e dos que estamos o día no que as novidades fai referencia. O público solicita e desde as bibliotecas trátase do servicio, de darlle servicio do xeito máis rápido posible. Tedesme que permitir, eu que estive moitos anos, e ademais teño moi gratos recordos da biblioteca, da Escola de Arquitectura. Ademais, vivín exactamente esa transformación que incluso se produciu aquí nas bibliotecas municipais de a transformación tecnolóxica. Eu me acordo que, cando entramos en arquitectura, tiñamos un espacio reducido. É verdade que unha gran cantidad brutal de libros. É verdade que o noso traballo que nos pedían dentro da facultade, pois un pouco tiñamos moito tempo dedicado a búsqueda, a buscar información, buscar sobre todo libros que necesitábamos para o noso emprego e estudos, non? Posteriormente se produzou a incorporación das novas tecnoloxías. Me acordo que cando entramos íbamos a un archivo e buscábamos unhas fichas de libros que algunhas escondíamos para quedarnos co libro, porque había moita demanda, pero despois é verdade que a incorporación das novas tecnoloxías e informática eu creo que foi un salto cualitativo e cuantitativo do que é o funcionamento dunha biblioteca. A biblioteca de arquitectura medrou 3 veces máis do que era originariamente, non? Eu creo que ese obxectivo que un pouco temos que plasmar dentro de que son as administracións públicas, sobre todo para potenciar o desenvolvemento das bibliotecas. Aquí, todos estes anos, e os alcaldes anteriores, pois intentamos ir aumentando os espacios e as bibliotecas do noso servicio. Nós, dende o goberno, estamos moi contentos con ese proxecto que se fixo e foi unha realidade, como é a biblioteca de Meicende, como decía Piñeiro. É verdade que temos que agradecer o que o Colexio San Xosé Obreiro que nos deixara ese sitio, esa aula reservada para facer a biblioteca. Agora temos un centro social, un centro máis amplio, un servicio que dá moita utilidade tanto aos nenos como ás persoas maiores, un servicio que presta esa atención, un punto de encontro e que incluso creo que ten que ir nos próximos anos a algo máis, non? Eu creo que temos que ver como evoluciona as propias bibliotecas, ver como evoluciona tamén o tema cultural, ver que ese punto de encontro de nenos e de maiores ten que ter esa convivencia e ver tamén como podemos adaptarnos á tecnoloxía digital. Ahora, podes buscar calquer libro por internet, o tes a súa disposición, non é o mesmo, a información é moi fácil, pero, bueno, eu creo que sí que hai que compaxinar o que é a biblioteca clásica tradicional, cos libros, acceder a eles, e o que é un pouco potenciar as novas tecnoloxías. As actividades programadas deste servizo son o complemento perfecto para a continuidade das bibliotecas e a formación do público en xeral desas ideas máis cativas. Son momentos de grande creatividade, de reinventarse, de adaptarse ás novas tecnoloxías para acadar o máximo uso
e a máximo empregabilidade dos nosos espacios. E dende aquí temos que felicitarnos que durante estes 30 anos o esforzo neste sentido non decaeran e que o futuro sexa moito mellor, e o digo conscientemente, porque ímolo procurar. Tamén é verdade que asociado que ás bibliotecas está o premio Manuel Murguía, que tamén é importante. E quixera rematar con unha cousa que para min é importante, non ten que ver cas bibliotecas, pero eu sí que pedirías a todo o mundo ese recordo, porque sí que se está producindo unha actuación que a mí me dá moita pena, que a pérdida desas librerías grandes que existían na cidade, que ibas aí a poder comprar un libro, que podías ir ollar, que incluso tiñas certa amistad co que as persoas que vendía, e, bueno, pois, o mundo digital está acabando con elas, eu tenho que facer tamén un pequeno recordo para todas esas grandes librerías que neste momento están desaparecendo. Sen máis, moitas gracias a todos, esperemos pois, que as bibliotecas continúen polo menos outros 30 anos máis. Moitas gracias. Ben, só nos queda pedir agora aos persoas que interviron que nos fagamos aquí unha foto en grupo e en breve nos vemos arriba tomando algo, se vos parece ben. Moitas grazas pola vosa asistencia. Finalistas, premiadas, membros do xurado. Rolinha carapucheira, folhinha branca, o meu carón, música lene, vento que zoa, airinhos aires, raiola de sol. Minha rolinha carapucheira, namoradinha, pompa de paz, agarimosa, rainha fermosa, sempre exitosa, coisas me amar. Borboleta que voa longe, moi longe, preto do sol. No esqueças nunca, baratinho de amor. No me esqueças nunca, baratinho de amor. Arco da velha, o meu carón, promesa espida, miña rolinha, limpas caricias, limpias calor.